Vistos estes exemplares, ninguén pon en dúbida a calidade do berberecho de Noia. Lonxe disto, o obxectivo que perseguen tanto a Confraría como a Consellería do Mar é a obtención dun selo de calidade que garanta a trazabilidade do produto. A través dunha subvención do GALP, estáse a desenvolver un estudo para a obtención dun marcador xenético identificativo da orixe xeográfica. Eu quero agradecerlle á Cofradía de Noia que tuvera a iniciativa de abordar este proxecto e tamén aos profesores Manolo Rei e o profesor Quintero a implicación que están tendo á hora de desenvolver este estudio xenómico que permita identificar se é posible a separación do berberecho de Noia ao resto do berberecho. E con eso tamén lle quero agradecer a colaboración daquelas cofradías de outras rías que están participando para poder facer un estudio xenético de todo o berberecho de Galicia e poder ver, de diferenciar e trazar o orixen dun produto de Galicia con respecto ao que podría ser un produto de Portugal, un produto de Francia, un produto de Italia, un produto de Irlanda, ou de Holanda. Eu creo que os camiños están trazados, os investigadores están traballando, a colaboración co sector é máxima e todos os cartos que dende a Administración podamos aportar para que estes proxectos obteñan un éxito seguro, creo que son ben invertidos. A creación dun selo de calidade para o berberecho sería determinante para a Confraría de Noia, que depende principalmente desta especie. Tan só na anterior campaña supuxo o 80% dos moluscos descargados. Ademais da mellora na comercialización, suporía unha importante medida de control contra o fraude do berberecho en conserva. O apoio constante que lle brinda a un sector que eu entendo que é primordial para Noia, pero é fundamental para Galicia, como é o sector pesqueiro e marisqueiro, e desexar que esta campaña que onte empezaba dure moitos días, poidan traballar pouco tempo cada día e obter uns beneficios tan bons como os que obtuveron onte.